Tras anunciar hai varias semanas que tomaría un período de reflexión, o edil socialista Tono Caamaño decidiu abandonar o goberno outense. A decisión caeu por sorpresa no equipo de goberno, que non agardaba a marcha de Caamaño. Sen querer facer declaracións polo de agora diante das cámaras, o socialista remítese ao comunicado de prensa enviado aos medios. Nel argumenta que a decisión tomada despois de consensualo a nivel local responde a que non observou neste ano e medio de mandato cambio algún con respecto ao goberno anterior. E máis, segundo el, séguense a cometer os mesmos erros, sen preocuparse o suficiente polo día a día dos veciños. Presentada xa a súa renuncia oficial no Concello, pasará agora á oposición, onde agarda poder expresarse, segundo el, sen medo e sen coaccións, e defender de verdade as necesidades dos veciños. Dende o goberno din respetar esta decisión. Pois o que temos que dicir ao respecto, en primeiro lugar, respeto á decisión que toma Tono Caamaño. O máis lóxico é que se non se está a gusto nun sitio, pois que se marche dese sitio. En calquer caso, nós sí que queremos seguir mantendo, pois as pontes con o Grupo Socialista, con Tono Caamaño, de cara, pois a situación que se crea agora, no sentido de que pasará a oposición, pero aínda así hai aspectos que son necesarios tratar cos grupos da oposición, aspectos importantes como poden ser os próximos orzamentos, non? Con todo, o rexedor sinalou que non está de acordo coas razóns esgrimidas por Caamaño para explicar a súa marcha. Temos que dicir que non estamos de acordo pois coa perspectiva que ele apuntou pois como causa para, digamos, deixar o goberno. Eu creo que o goberno está funcionando razonablemente ben, estánse facendo moitas cousas. Evidentemente, hai cousas que se poden mellorar, e tamén é certo que non se chega a todas as problemáticas no momento en que ao mellor dun día para outro, non? Á espera de realizar unha reestruturación do goberno, un trámite que se levará a cabo nas vindeiras semanas, o propio alcalde anunciou que asumirá temporalmente as competencias do concelleiro socialista. O goberno outense queda agora en minoría, conformado por 6 concelleiros, os 4 de Compromiso e 2 do BNG, e 7 na oposición, con 6 edís do Partido Popular e 1 do Partido Socialista.